Que tal, como están? Imos camiño da 1 do mediodía, seguimos aquí no termómetro. Imos a falar agora, xa antes apuntábamos, das fobias. Por qué? Bueno, esta semana púxose de actualidade, bueno, máis ben puxo ela de actualidade. Ela chamase Vanessa Bouza, é unha cantante galega de orquestra que está agora mesmo concursando nun famoso concurso televisivo e fixadevos, declarou que é fagofóbica, que ten unha fobia a atragantarse. Isto abriu un pouco o debate sobre se nos está indo das mans isto de ter fobias por doquier, porque ademais ter, bueno, pois unha fobia que nin sequera está catalogada ahora mesmo como unha enfermidade, aunque isto logo non lo vai a aclarar o noso querido Héctor Castiñeira, pois pode provocar limitacións no noso día a día. Pero ollo cuidado porque, como dicíamos, Bernardo, non sei se nos está indo das mans, pero hai moitísimas fobias agora mesmo. Atendede porque hai nas moi curiosas. Hai catalogadas no mundo máis de 470 fobias diferentes, pero este pánico a situacións cotiás pode chegar a afectar as persoas. Ollo, hai xente que lle ten medo ao queixo, a velo ou ao lilo. Chámase turofobia. A primeira delas. Outra, a xantofobia é o medo á cor amarela. Isto pode afectar as persoas se lle teñen medo a ver a unha persoa que leve unha peza de roupa pois de cor amarela. Queden con esta. Chámase crometofobia. É o medo aos cartos. Os cartos. Tanto as moedas como os billetes. A min neste non me pillaban, non. Crometofobia, medo aos cartos. Ombrotofobia. Serios, agora sí, medo á chuvia, tanto ao lila como as propias pingas d'auga. A filofobia é outra fobia curiosa, medo a namorarse, adoita presentarse tras un mal de amores. E despedímonos nomeando outra, a cacofobia, é o medo a ser feo ou fea. Pero hai cousas na vida que non se poden arranxar. Grazas, querido Bernardo. A ver, ese medo aquí nesta mesa imposible. Imposible. Eu non sabía que era unha fobia, pero, hombre... Eu a dos cartos non. Non, tampouco. Eu tampouco. Esa non temos ningún de nós. Eu tiña un amigo que é increíble, teña medo aos globos cando se hinchan. En serio? Cando se hinchan. Entón, estaba con el en primaria e en secundaria, Algún trauma, algún non cumpleaños non infantil, podía ¿no? ver un globo que se estaba... O sea, tiña que sair da habitación. O sea, hai unhas fobias que son, al final, bueno, pues medos irracionais, non? En moitos casos, pero vamos, me chama moito a atención ese medo irracional a ver como se echa un globo. Entendo que o medo a que explotara, non? A que estoupara. Bueno, pues hai moito tipo de fobias. A mí pásame, por exemplo, cando vou pola autopista, que imos pola autopista e que hai un túnel, e sempre estou pensando, Dios mío, que se vexa o día, porque se é moi largo, xa me entra un acojone que lle digo, me faltará moito el, xa estás ti, xa estás ti. Hai xente que non pode coller o ascensor, por exemplo, non? Bueno, sí, pero eso é por claustrofobia, entendo, non? Ou que ti tes algunha parada? A enamorarme, sí. Teño medo porque xa a vida xa me deu moitos paus. Hai moita xente que dice, non me quero enamorar. Sí, pero non sabía que eso chamábase filofobia. Eu tampouco. Ser un pouco Pero mira que prudente, bonito ser un queda. pouco... Ahora vou poñer en redes, son Filofóbico. Se o pos en redes... Podo salir contigo, pero non me quero enamorar. Vante chamar todos e dir, non teñas medo, parada, Non me quero déixate enamorar, entrar, que é moi deixa que entre o amor peligroso. na tua vida. É perigoso, é verdade, Carla. Non, eu máximo, fobia non. Como moito teñolle un pouco de medo aos lunes, pero fobias non. Pero sí que coñecín a unha rapaza que tiñalle fobia aos payasos. Aos payasos. O sea, que se iba por a rúa iba a pasalo mal, pero non. Neste caso, ao traxe de payaso, co tal, o típico payaso de tal... Hai xente que lle dá medo o payaso. Sí, hai moita xente que lle dá... Non é medo, era exagerado. E din que a fobia máis común é a aerofobia, o medo a voar, é dicir, a coller un avión. Eso eu teño. Que isto tamén é, claro, Algo de sentido dificulta moitísimo. A ver, non teño medo, pero sí que recoñezo que no momento ese de despegue sempre estamos todos aí un pouco... E aterrizar tamén. Claro, porque non hai nada, o vento, o aire non se ve, vas no barco, hai auga, pero duras declaracións de parado, o aire non se ve. Cando empeza o avión a moverse... A sacudirse. Que pasa? Pónganse los cinturones. Digo, estará pasando algo? Estaremos cayendo. Claro, se pongan as turbulencias xa... Aí que, claro, non temos o control da situación. Claro, pero esas son como fobias máis entendibles, igual a fobia aos cartos custa un pouco máis de entender, non? Eu non conozo a nadie.
Eu tampouco. Pouco, verdade? Todo o contrario, que gustalle, coñezo Pode moita ser máis xente que desprendido. encantalle os cuartos, e ter Claro. moitos Que cuartos. o pasa mal se nós ten, non? Se non- Fobia non telos, en todo caso. E volvendo ao avión, Sí. si explicasen cando ven unha turbulencia, señores, pasajeros, vamos a pasar unha turbulencia, entonces estarías tranquilo, pero como non dicen nada, pónganse los cinturones, digo, ay, Igual que están pasará, que pasará. ocupados manexando aparatos. Algún azafata que expliquen que pasa. Bueno, aquí na mesa xa temos algunha pista sobre a que teñen fobia os nosos queridos invitados, pero vos aí na rúa, que? Preguntamos. Bueno, Almudena, contanos, ti tes algunha fobia? No, penso que non teño así ningunha que se me ocurra ahora mesmo. Temos aquí un pouco de turismofobia. Teñolle pánico a ras. Hablar en público. As arañas, eso sí, a eso sí que lles teño fobia. As arañas parecenme maravillosas, os lagartos, as cobras, todo. Pero os ras non as soporto. Pero non eres desas non, que se sube encima da... Non me subo encima de nada, pero bueno, escapo. Fuxir, todo o que poida. Vivo no campo, entón estou acostumado a ese tipo de cousas. Xa conocín a xente que escapaba das galiñas. Los pies descubiertos me dan pánico. Tamén lle teño fobia aos turistas, que hai que dicilo. Ti que fas entonces cando ves un turista? Porque aquí en Santiago é complicado escapar. Eu os evito. Sabes que hai xente que lle ten medo aos ombligos? ¿A los ombligos? No, los ombligos son bonitos. Creo que é unha cousa que hai que normalizarse. Pois cando unha persoa che diga que ten eso, decir, bueno, pois hai que vivir con eso e xa está. Hai algunha xente por aí que ten, por exemplo, fobia ao diñeiro. Non sei se a ti che pasa eso. Non sei porque tampouco teño para saber se teño fobia ou non. Preciso do diñeiro, sí. Miguel, pois nada, moitísimas grazas. Non sei, menos mal que levamos os pestapás. Sí, menos mal. Bueno, Alba, contáronlle por aí algunhas fobias aí interesantes, os roedores, a ras saíron por aí, pero agora gustaríame falar neste punto da mañá, 1 e 2 minutos da tarde, con Álvaro, que nos chama dende Santiago. Que tal, Álvaro? Bos días. Hola, bos días, que tal? Moi ben, bueno, poñome un chisco seria porque, a ver, ti creo que tes fobia, contárome as barrigas das embarazadas, é correcto? É correcto, correcto. Claro, é que non sei se sorrir ou non, porque, Álvaro, eu non sei se isto para ti no día a día, como levas, se é limitante para ti, cal é a orixe desta fobia? A ver, a orixe desta fobia reside de que cando era pequeno, pois dixeronme que hai que ter moito cuidado coas barrigas das embarazadas porque son moi frágiles, que un coñecido meu abriu a porta un segundo. Un coñecido meu abriu a porta na rúa e deulle unha embarazada na barriga e perdeu o bebé. Eu, dende entón, cada vez que vexo unha embarazada que se nota que está embarazada, necesito manter unha distancia prudencial para que non me ocorra ningún accidente do que logo me vexa, pois bueno, atormentado. Claro. O sea, ti veches unha experiencia traumática. Cantos anos tiñas, Álvaro? No, eu non tiven experiencia. A min contaronme dun coñecido, eu tiña creo que 4 ou 5 anos. É dicir, a ti non che pasou, contároncho e a ti eso afectouche, entendo que un montón. Sí, a mí o corpo humano xenérame moita suxestión e despois de contarme esa anécdota, pois a suxestión pasou a ser unha fobia total e absoluta. E como o levas no día a día, Álvaro? Como te afecta? A ver, no día a día só teño que manter unha distancia prudencial para evitar este tipo de posibles accidentes e xa está. Podo pois manter unha conversación perfectamente cunha embarazada, podo estar preto dela pero non demasiado e non podo baixo ningún concepto tocar a barriga, baixo ningún concepto. E Álvaro, bueno, non sei se en algún momento tes pensado ser pai ou se te imaginas esa situación e como a levarías chegado o caso? A ver, eu confío en que no futuro, pois, se vexo o proceso dende o inicio ata o final, pois iso, debo traballar neste aspecto porque eu quero ser pai e non podo deixar a miña muller na estancada durante os meses que este embarazada, evidentemente, entón, pois habrá que traballar nisto. Non sei se lle queredes preguntar algo a Álvaro, queridos compañeros. Estou pensando, non pediu axuda a un profesional? Claro. Porque iso A ver, é un trauma de neno. Álvaro?
Sí, eu ao principio pensaba que trataríase nada dunha suxestión nada máis, pero un día metíme nun ascensor no hospital e saíron unhas embarazadas dunha sala e se meteron comigo no ascensor e cando cheguei ao último piso saíron todas e eu non puiden sair do ascensor, estaba cun mareo terrible. Os pelos de punta se me pon agora mesmo, se me poño a recordar. Entón, nese momento foi cando me din conta que era unha fobia. Non tratei cun especialista, pero supoño que nun futuro, cando queira ter fillos, pois sí, terei que facelo. Pois oxalá. Álvaro, moitas grazas por compartir con nos esta experiencia e oxalá, como ti dis, che poidan axudar. Un biquiño moi grande, Álvaro. Moitas grazas, hasta logo. Adiós, Álvaro. Bueno, pois é un tema serio, a verdade, isto das fobias. E querolle preguntar ao noso querido Héctor Castiñeira, que nos vai acompañar aquí no termómetro. Que tal, Héctor? Bos días. Pois un placer estar con todos vos. Porque, claro, as fobias provocan moito jiji, jaja, ata que escoitamos historias como esta de Álvaro, que nos deixan un pouco inquedos, non? Cando unha fobia se converte en algo limitante. Claro, provoca ese jiji, jaja, porque falamos dun medio irracional. Entón, claro, realmente, para os que afortunadamente non o temos ou temos outros, claro, o do resto non entendemos ese medo porque, como decimos, é algo irracional, pero para a persona que a sofre realmente é algo totalmente incapacitante. Que lles podemos dicir a xente que sufra unha fobia como Álvaro? Pois hai fobias desas ou fobia incluso ás agullas, que teño eu aquí, ás veces cando chegan ao centro de saúde, incluso xa ese medo anticipatorio, cando saben que van facer un análisis de sangue, en canto ven a agulla, pois collen ese arrepío que lles dá porque ven esa agulla, que afectalle a 1 de cada 10 pacientes do Sergas, este medo ás agullas. O que lle podemos decir, claro, realmente isto é algo que hai que traballar cun profesional, pouquiño a pouco, falamos ás veces de, bueno, enfrontaste este medo e supéralo. Non é tan doado, pódese decir moi doado, pero logo despois hai que ir a algo que hai que traballar, falar cun profesional da psicoloxía e pouquiño a pouco ir traballando ese medo que, como digo, é algo irracional, pero que a esa persoa sí que lle afecta, incluso afectalle a nivel físico. Así que a principal recomendación, Héctor, intentar pedir axuda profesional para superar ese medo, non? Claro, porque como decimos eso, pode xerar esa risa, non? Nos achegados, pero realmente algo que sí que a esa persoa realmente pasa o mal, porque en canto vai que se va a enfrentar a ese medo, a esa fobia que ten, ou incluso xa antes de, sabendo que se vai a enfrontar a ela, o que pasa no a nivel cerebral é que se empezan a segregar dúas hormonas. Segrégase adrenalina, segrégase cortisol, o corpo entra nese estado que chamamos de defensa ou de fuxida, que é un mecanismo que temos herdado dos nosos antepasados, e claro, era o mecanismo que se activaba cando nos enfrontábamos a un perigo, víamos un animal salvaxe, víamos lume, pois exactamente igual é o que nos ocorre agora actualmente. Entón é cando se seca a boca, empezamos con nerviosismo, taquicardia, o corazón parece que se nos vai sair do peito, secanos a boca, as pupilas dilátanse, ás veces parece incluso que nos custa respirar, e todo eso é por esas dúas hormonas que se segregan e que a nivel físico teñen consecuencias. Que importante, verdade, ter ferramentas para poder superar ese medio irracional cando chega o momento. E hoxe, Héctor, ademais de polas fobias, queremos che preguntar por esta cousa que padecemos pois tantas veces cando facemos unha comilona, antes que falábamos desa tortilla de pataca xigante que había en Melide, que é a acidez estomacal, que é unha doenza pois bastante habitual, non? Moi frecuente, tanto que a sufren 2 de cada 5 galegos. 2 de cada 5 galegos sofrena alo menos unha vez ao mes. E pode ser algo que pensan, bueno, teño de vez en cuando acidez e igual non lle fago moito caso, non? Se é algo frecuente, temoslle que facer caso, porque realmente esa acidez se ocorre unha vez cada moito tempo ou cando sabemos que comemos algo que nos senta mal, bueno, pois se ocorre de vez en cando non pasa nada. O problema é cando é frecuente, porque temos que miralo, temos que atendelo, porque pode ter consecuencias, como digo, porque se vai queimando o esófago con ese ácido que sube. Teño aquí un estómago que parece isto o peto de Doraemon, pero teño de todo. Encántame. Pero por que se produce acidez? Pois mira, prodúcese, teño aquí un estómago que máis ou menos a tamaño natural, e vemos que ten aquí arriba, nesta parte de arriba, ten como un anel, un esfínter, un anelo muscular. Nos cando comemos, o alimento baixa, e chega este anel, ábrese, entra ao alimento cara ao estómago. Cando este anel non funciona ben,
ben ou se abre cando non se ten que abrir por problemas ou por presión no estómago ou por determinados alimentos, esta anel ábrese e os ácidos do estómago suben cara arriba. Suben, é cando notamos eso que parece que nos queima, que nos doi. Cada un define o dun xeito diferente, pero todo é igual, non? Ese ácido que sube, o esófago e a gorxa non están preparados para eses ácidos, entón é cando realmente nos queima, está nos facendo unha queimadura. Que podemos facer para evitalo? Porque entendo que botar mando o omeprazol de forma indiscriminada non é unha solución, non? Non, dende logo que non, o omeprazol non. Sí que temos os antiácidos, que sí que poden funcionar, eses antiácidos. Témolos de dous tipos, os amalgatos e os alxinatos. Cando imos á farmacia mercamos un protector de estómago, pero xa para acidez, un antiácido, o que vai facer é actuar da maneira seguinte, é que temos aquí o estómago, temos uns que o que van facer é crear como unha capa protectora por toda a mucosa do estómago, por toda a cara interna. Crean esa parte protectora, entón, aínda que metamos algo, non vai haber ese problema de acidez. E logo outros que o que fan é crear unha barrera nesta parte de arriba, crean aí como unha liña protectora para que os ácidos non suban, non consigan subir cara arriba. Os antiácidos podémolos tomar de xeito ocasional, de vez en cando, pero insisto, se o problema é recurrente, o problema de acidez, temos que miralo en serio porque pode acabar xerando incluso cancro de esófago. Ou seja, que realmente é algo que temos que mirar. Pois moitas grazas, Héctor, Un placer. por estos consellos que nos acabas de dar, tanto polas fobias como pola acidez.